Boa xente, canto tempo, non? Despois dun parón largo, dounos tempo a coller ideas. E si, sí, seguimos sendo Alberto e Antía, na nosa sección, non se estrese. Nesta sociedade, entre as múltiples violencias cara ás mulleres, hai a mutilación xenital femenina, que é máis conocida porque se fala máis dela, pero hai outras que por invisibilizadas descoñécense, como pranchado de peitos. Sí, oístes ben, pranchado de peitos. E ora pensaredes, vale, pranchado de peitos. En que consiste? Pois é unha salvajada, porque en realidad o que fan é un masajeo constante durante días e incluso meses con obxectos que queiman para facer presións sobre os peitos das nenas para que estas non lle crezcan. E quedaste pensando, e cal é o objetivo desta práctica salvaje? Pois tratan de evitar o seu crecemento para que os homes non se fixen nelas e non as violen. Acordades vos cando en España o goberno sacara un decálogo sobre cousas que podíades facer as mulleres para non ser violadas? Sí, ese famoso decálogo que fora unha salvajada, vale. Pois no país no que maioritariamente se fai esta práctica, que é en Camerún, fano para evitar que as nenas sexan violadas. Quen o fai? As nais e as abuelas. Por que o fan? Porque é unha tradición herdada de xeración en xeración e consideran que as están a protexer. Non se dan conta de que é unha forma máis de violencia cara á muller que o único que está facendo é controlar a sexualidade femenina. Esta forma de controlar a sexualidade femenina, o único que vai a deixar nas nenas é esa sensación de que ante un abuso os culpables son elas e que algo poderon facer para evitarlo. E iso témolo que desterrar das nosas mulleres, porque evidentemente a única persona que é culpable de calquera deste tipo de violencia contra a muller é a persona que perpetúa, non quen a recibe. A parte, hai unha cousa. É unha práctica super dolorosa, porque tende en conta que se pode chegar a facer con plátanos, pódese chegar a facer con bolsas de semilla, incluso con coitelos quentes, con martelos, con cáscaras de coco. E ademais, non só se dá no Camerún, posto que dáse tamén noutros países de África, como o Chad ou Guinea-Conakry, pero tamén os procesos migratorios fan que se traslade a países de Europa, como o Reino Unido, que é onde maioritariamente se están a sufrir estes casos. Pero como en toda a violencia exercida cara a muller, parece que se non das datos, que non é importante. Unha de cada 4 mulleres estaba a sufrir na actualidade en Camerún, que quere dicir que o 24% da población, femenina evidentemente, o está a sufrir. De feito, a ONU estima que 3,8 millóns de mulleres sufriron este tipo de vexación en todo o mundo. E ora diredes, esta práctica está regulada? Pois miraide, a pesar de ser o quinto delito por violencia contra a muller máis feito en todo o mundo, non ten regulación, polo tanto, non se prohíbe porque se considera que está relacionada co doméstico, co privado. É un pouco como o que pasaba en España, que a violencia de xénero non fai tanto. Para falar deste tema, creo que o máis importante é apelar á empatía. Poñerse no lugar da outra persoa. Imaginadevos como quedaríades vos despois dunha práctica como esta. Hai secuelas de todo tipo. Secuelas físicas que poden ir desde infeccións polas queimaduras hasta hinchazón, disimetrías nos peitos ou incluso cancro ou deixar de producir leite como psicológicas. Como pode quedar a sexualidade desa muller? Hai testemunhas que din: "Hoxe en día eu son incapaz de que unha persoa me toque os peitos." Nadie se merece vivir este tipo de situacións porque non son humanitarias, non son inconcebibles na sociedade que vivimos. Temos que parar isto como sexa. Esperamos que vos gustase este vídeo e, bueno, todo tipo de comentarios serán benvidos aquí abaixo. Dadelle a like se vos gustou e suscribidevos a canle se queredes ter información deste tipo.